Bueno, hola, bos días a todas e a todos. Vamos a empezar logo con esta xornada do fomento da contratación nos CEIs e nas empresas de inserción. Falta bastante xente da que tiñamos inscrita, pero, máis que nada tamén por respeto aos que estades aquí presentes, pois non nos vamos a demorar máis no inicio da xornada, vale? Presentovos a miña compañeira, a Isabel Fraga, a presidenta de AEGA, Asociación de Empresas de Inserción de Galicia. Bos días a todos e a todas, gracias por estar aquí con nos. Presentovos a Mino Martínez e o presidente de Cegasal, Asociación Empresarial de Centros Especiais de Emprego sen ánimo de lucro. Benvidas e benvidos, en nome de AEGA e de Cegasal, queremos agradecer a asistencia de todas as persoas que estades aquí nesta xornada do fomento da contratación reservada na Xunta de Galicia en sectores específicos. Este evento é parte do Programa de Actuación 2023-24 da Rede Usumo, unha iniciativa da Secretaría Xeral de Emprego e Relacións Laborais da Consellería de Emprego, Comercio e Emigración. E a Rede Usumo o que fai é fomentar o cooperativismo e a economía social. Conta ademais a xornada co financiamento do Ministerio de Traballo e Economía Social. En primeiro lugar, permitídenos excusar a presencia de José González, conselleiro de Emprego, Comercio e Emigración, e tamén de Marta Mariño, directora xeral de Economía Social, que por diferentes motivos non nos poden acompañar. Ben, agradecemos a presencia de Pablo Fernández, secretario xeral de Emprego e Relacións Laborais da Consellería de Emprego, Comercio e Emigración, Amparo Pousada, directora xeral de Recursos Económicos do Servicio Galego de Saúde, do Sergas, Yolanda Otero, subdirectora xeral de Recursos Residenciais e Atención Diurna de Maiores da Consellería de Política Social e Igualdade. Aínda que non os vexo aínda, Fara Lisa Megacio, subdirectora xeral de Economía Social da Consellería de Emprego, Comercio e Emigración, Jesús García, vogal do Tribunal Administrativo de Contratación Pública da Comunidade Autónoma de Galicia, e o Don López, xefe de Servicio de Xestión Forestal da Consellería do Medio Rural. Como non, agradecer tamén a Elena Barbapán, da Xunta Consultiva de Contratación de Comunidade Autónoma de Galicia, representantes e persoal técnico de direccións xerais de diferentes consellerías que os estades aquí presentes, Medio Ambiente, Facenda, Política Social, Educación, Economía e Industria, IGAPE e a Axencia Galega de Innovación. E representantes tamén e persoal técnico das entidades locais do Concello de Ribadumia, Carral, Maside e Lalín. Representantes das diferentes diputacións provinciais, así como das diferentes universidades galegas, que hoxe tamén nos acompañan. Director de APN Galicia, aínda non vexo a Xosé Cuns, contamos con que nos acompañe, pero desde aquí aproveito para felicitarlo polo último informe de pobreza en Galicia, que está recén presentado. Agradecer tamén ás compañeiras e compañeiros da AEGA e Cegasal, a entidades sociais, Centros Especiais de Emprego de Iniciativa Social e Empresas de Inserción e representantes das entidades promotoras. Amigas e amigos, a todos vós, gracias por estar aquí con o obxectivo compartido de fomentar a inclusión sociolaboral. Desde o ano 2023, ambas entidades, AEGA e Cegasal, estamos a traballar e colaborar conxuntamente con actividades e proxectos como a de hoxe, con un único obxectivo, que non é outro que impulsar e fomentar a inclusión sociolaboral dos nosos colectivos, as persoas que están nunha especial situación de vulnerabilidade. Así, o propósito principal deste evento é explorar e profundizar no concepto da contratación reservada e como se aplica neste caso na administración autonómica. A contratación reservada para nós desempeña un papel crucial na promoción da sustentabilidade, a inclusión social e o desenvolvemento sostible. Sen embargo, tamén presenta desafíos como o descoñecemento, a complexidade técnica de compra pública e, polo tanto, a falta imposta en práctica das entidades públicas. Durante esta xornada, poderemos escoitar a expertos e profesionais que compartirán as súas experiencias coa contratación reservada. Agora sí, damos paso a Pablo Fernández, secretario xeral de Emprego e Relacións Laborais, para inaugurar este acto do fomento da contratación reservada na Xunta de Galicia. Pablo, por favor. Bueno, bons días a todos. Sumarme aos saludos xa feitos por Mino e Isabel.
En primeiro lugar, agradecerlle e darlle os parabéns a Cegasal e a EIGA pola iniciativa desta xornada, que creo que é moi importante. E antes de entrar en materia, permitideme que non suelo facer, porque eu creo que as institucións, as organizacións están por riba das persoas, pero que neste caso, ademais, Cegasal e AIGA teñen a sorte de contar con dúas excelentes persoas ao seu frente, a quen lles teño moito aprecio e que, sin dúbida, marcan a diferencia. Polo tanto, Mino, Isabel, o meu máis sincero agradecemento personal e meus parabéns polo bo traballo que estades facendo ao frente das vosas patronais, das vosas asociacións de Cegasal, de Centros Especiales de Emprego de Iniciativa Social e da EIGA, de Empresas de Inserción, porque creo que estades facendo unha magnífica labor en Galicia. Trasladarvos tamén un saludo do conselleiro, que hoxe por motivos de axenda non nos pudo acompañar, e tamén de Marta, que é a directora xeral de Economía Social, que, por un tema personal, unha pequena baixa laboral, impediulle estar estes días con todos nós, pero seguro que nos ten nos seus pensamentos a día de hoxe. Esta xornada enmárcase dentro das actividades da Rede Usumo, que, como saberedes, é esa rede que temos dende a Xunta de Galicia para apoiar o ecosistema da economía social, para asesorar, para formar, para informar, para todo o que o propio ecosistema necesite para fomentar a economía social. Xa levamos máis de 20 anos con esta rede e creo que está funcionando moi ben. E prova delo son estas xornadas que se organizan ao beiro desta convocatoria, e que non é outra cousa senón que o reforzo, un novo compromiso, renovar o compromiso que dende a Xunta de Galicia temos cos contratos reservados. Creo que debería non ser necesario facela, pero sempre é bo actualizarnos, fornarnos, ver as novidades e seguir fomentando no resto de organismos. Creo que desde a Xunta de Galicia podemos sacar peito dos contratos reservados, creo que podemos presumir de que somos, no 2022, fomos a comunidade autónoma con maior porcentaxe de contratos reservados, e creo que é algo para decir ben alto e para seguir renovando ese compromiso, pero tamén para seguir difundindo, especialmente co resto das administracións, pero non só coas administracións públicas, tamén coa empresa privada. Eu creo que aí temos moito labor que facer, por lo tanto, moitísimas gracias a todos os que estades hoxe aquí polo voso interés para formarvos e para difundilo. Como decía, no ano 22 tiñamos un compromiso do 6% de contratos reservados, superámolo nun 129%, chegando aos 2,9 millóns de euros. O vindeiro luns, no Consello da Xunta, levaremos ese informe sobre os contratos reservados do 2023, que xa vos podo adiantar que o cumprimento é que máis que salientable. Vamos a chegar a un cumprimento do 137%, pasando os 3 millóns con bastante holgura aos 3 millóns de euros. Por lo tanto, creo que é unha cifra moi positiva e que isto é fruto do traballo de todos, fruto de todas as consellerías. Gustaríame salientar a implicación de política social, de sanidade, de presidencia. Son moitas as consellerías que están apostando polos contratos reservados, porque creemos que é unha maneira de crecer socialmente, que é unha maneira de seguir integrando o noso mercado laboral. Dentro da utopía, o gallá non tuveramos que ter contratos reservados na administración, porque que mellor contrato reservado sería que ter unha inserción plena ao 100% no mercado laboral de todas as persoas con discapacidade e con talento diverso. Pero non podemos ser ilusos, se ven ese un horizonte a marcar, a fijar, a ter en vista os nosos obxectivos, pero de momento temos moito por diante para seguir apostando polos contratos reservados, especialmente nos centros especiales de emprego de iniciativa social e nas empresas de inserción. Por lo tanto, eu desexar que sexa unha xornada productiva, informativa, que daqui moitos salgamos con enerxías renovadas para seguir incrementando esos contratos reservados na economía social, e que novas institucións, novas administracións e novas empresas do sector privado se sumen a estas iniciativas. Pola miña parte, nada máis, e que teñades unha xornada moi productiva. Moitas gracias.
Moitas gracias, Pablo, polas túas palabras e polo teu compromiso. Para comezar esta xornada queremos presentar un vídeo que preparamos para facilitar a comprensión da contratación reservada e os beneficios que aporta para os colectivos aos que está destinada. Este vídeo explora o concepto de contratación reservada e este vídeo tamén serve como unha ferramenta pedagóxica para outras rexións interesadas en adoptar esta práctica. Agardamos que sexa unha base sólida para o fomento da contratación reservada en empresas de inserción e centros especiais de emprego de toda Galicia. Así que, por favor, se poñemos o vídeo. A través de la contratación pública, la Administración no solo adquiere bienes y servicios, sino que también realiza una política de intervención económica y social. Esa doble función la coloca en una posición privilegiada para influir en el mercado desde un punto de vista económico y contribuir así al alcance de objetivos sociales y medioambientales. Para ello, el marco normativo estatal y europeo ha ido dando forma a la incorporación de objetivos sociales en el ámbito de la contratación pública, como la integración de personas con discapacidad y colectivos vulnerables, partiendo del fomento de la compra responsable hasta la obligatoriedad de la contratación reservada. En la Ley 9/2017 de Contratos del Sector Público, se establece la contratación pública como instrumento para implementar políticas que cumplan los objetivos sociales mediante la reserva de un porcentaje de su contratación a centros especiales de empleo de iniciativa social y empresas de inserción. Pero, ¿qué son? Las empresas de inserción permiten a las personas en situación o riesgo de exclusión sociolaboral realizar un aprendizaje en un entorno laboral real a través del trabajo en un puesto por cuenta ajena remunerado. Se caracterizan por estar promovidas por una o varias entidades sin ánimo de lucro, reinvertir los excedentes de cada ejercicio en la propia entidad y actividad, utilizar el acompañamiento como modelo de intervención. Los centros especiales de empleo sin ánimo de lucro son empresas que nacen como herramienta de empleabilidad para personas con discapacidad. Entre sus características encontramos que el 70% de su plantilla debe estar constituida por personas con una discapacidad igual o mayor al 33%. Están promovidos y participados en más de un 50% por una o varias entidades sin ánimo de lucro o que tienen reconocido su carácter social en sus estatutos. Reinvierten íntegramente sus beneficios para la creación de oportunidades de empleo para personas con discapacidad. Entonces, ¿cómo implementamos la contratación reservada? 1. El contrato reservado. El contrato reservado es un contrato normal en el cual solo pueden participar las empresas de inserción y los centros especiales de empleo de iniciativa social. 2. Y la libre competencia. El hecho de establecer esta reserva no implica una competencia desleal, ni tampoco un trato desigual frente a otro tipo de empresas, dado que hablamos de una reserva mínima, que no supone una vulneración de los principios y normativa establecidos en la Ley de Contratos. 3. ¿Es obligatoria su aplicación? Sí, la legislación actual establece un marco mínimo de aplicación de los contratos reservados. La disposición adicional cuarta de la Ley de Contratos del Sector Público establece que los órganos de contratación deben aplicar el porcentaje mínimo de reserva del 10% sobre el importe global de los procedimientos recogidos en el anexo 6. La disposición adicional 19ª, contratos reservados en la gestión de residuos textiles, de la Ley 7/2022 del 8 de abril, de residuos y suelos contaminados para una economía circular, establece que los contratos de las administraciones públicas en relación a las obligaciones de recogida, transporte y tratamiento de residuos textiles y de muebles y enseres serán licitados y adjudicados de manera preferente a través de contratos reservados, especificando que al menos el 50% del importe de adjudicación deberá ser objeto de contratación reservada. 4. ¿Tienen algún límite de cantidad los contratos reservados? ¿Y límite sectorial? No, existen obligaciones mínimas, pero no se regulan sectores ni límites, por lo que queda a elección de cada administración pública la cantidad y sectores a los que destinar este concepto. 5. ¿A quién puedo contratar? Las diferentes asociaciones territoriales de centros especiales de empleo de iniciativa social y empresas de inserción, como Cegasal y AEIGA en Galicia, pueden servir de puente y mecanismo orientador a la administración correspondiente a la hora de conocer sectores de actividad, regiones, tamaños y capacidades de estas empresas. Además, en Galicia, la Administración Autonómica, mediante la Consellería de Promoción de Emprego e Igualdade, cuenta con el catálogo de entidades de economía social, donde poder filtrar el tipo de entidades susceptibles de estos contratos. 6. ¿Cómo queremos reservar el contrato? Entero. Reservar un lote o varios de los lotes. Mediante un contrato menor. 7. ¿Qué cambios hay que hacer en un contrato reservado? El objeto del contrato, indicar que es reservado y para quién. La capacidad de obrar, indicar que en la habilitación empresarial tiene que ser empresa de inserción y o centro especial de empleo de iniciativa social.
La garantía definitiva. Eximir de garantía definitiva. Para fomentar este tipo de contratos, podemos adaptar la solvencia. La contratación reservada aporta beneficios en línea con los objetivos de desarrollo sostenible. Implementación de políticas de inclusión económica y social. Reducción de la brecha salarial, pobreza y desigualdad. Reducción del desempleo y aumento de la población activa. Reducción de la estigmatización y fomento de la cohesión social. Creación de programas de capacitación, habilidades laborales y desarrollo profesional. Facilitación de la creación de empleo local y del crecimiento económico. Incorporación de talentos y habilidades diversas. Adopción de prácticas de producción y consumo sostenibles. Incentivación de la contratación de servicios y productos con bajas emisiones de carbono y respetuosos con el medio ambiente. Fortalecimiento de la transparencia y la integridad en los procesos de contratación. Generación de alianzas entre sector público, agentes sociales y sector de la economía social. Incremento de la rentabilidad de la inversión pública. Refuerzo de la responsabilidad social institucional. La Administración pública tiene el deber de utilizar de forma eficiente sus fondos públicos. La contratación debe considerarse un medio al servicio de las políticas públicas y de los objetivos sociales, como es la inclusión sociolaboral de personas con discapacidad y de personas en riesgo y/o situación de exclusión social. Bueno, a verdade é que cando decidimos facer este vídeo xa nunha xornada parecida a esta ano pasado, creemos que era moito mellor utilizar esas imaxes que contarvos nos directamente en que consiste a contratación reservada. E transmitiros que está colgado nas páxinas webs tanto de AIGA como de Cegasal e que as persoas inscritas ás xornadas vos remitiremos tamén o link para que podades acceder directamente a él. Bueno, e agora sí que nos toca xa entrar de cheo na materia. Para iso contamos cunha das principales promotoras da contratación reservada en estes momentos referente a nivel nacional. Ela é Elena Barbapán, quen será encargada de presentar e moderar as diferentes mesas e impartir o taller práctico que temos despois dos café. Prácticamente vas a ser a jefa desta xornada, Elena. Elena é licenciada en Dereito pola Universidade de Santiago de Compostela cun diploma en especialización en contratos públicos da Universidade de Deusto. A súa trayectoria laboral reflicta a súa dedicación e experiencia no campo. Desde o ano 93, Elena é funcionaria do Corpo Superior de Administración Autonómica da Xunta de Galicia, desempeñando roles claves no ámbito legal e administrativo. Entre as súas destacadas contribucións inclúese o seu papel como secretaria da Xunta Consultiva da Xunta Consultiva de Contratación da Comunidade Autónoma de Galicia, posto que leva exercendo desde o 2008 por aí. Comentarvos que para nós, desde a nosa entidade, desde a AIGA, é un referente desde o ano 2010. Non só nos dá formación gratuita, está sempre pendente de que sepamos licitar, represéntanos en xornadas como esta, non só na Comunidade Autónoma de Galicia, sino que recentemente estuvo en Zaragoza, coa asociación con Arei, coa asociación representativa das empresas de inserción, participou en CEPES tamén, na Confederación Estatal de Economía Social, falando da comisión reservada que temos na Xunta de Galicia. Son xornadas sobre contratación pública socialmente responsable na que participan 12 países da Comunidade Europea. E a próxima semana vai a estar no DEI, no Día das Empresas de Inserción, que se celebra en Valencia por motivo da capitalidade de Economía Social. Sí, efectivamente, Elena é unha persona que leva colaborando moitos anos tanto coas empresas de inserción como cos centros especiais de emprego, non só en xornadas, sino tamén en formación. Sobre todo, queremos destacar o seu compromiso e o seu desenvolvemento na promoción das prácticas xustas e transparentes no ámbito contractual. Así que, xa sin máis preámbulo, Elena, ahora por sí, favor. Elena. No es problema. Vamos a ver. Ay, esperad que llevo esto. Si me podéis poner el vídeo, gracias. Gracias, Bueno. Ay, gracias.
Bueno, pois bos días a todos, moitísimas gracias por vir, de verdade que é un placer. Gostaríamos ter isto todavía máis cheo porque temos moita xente anotada, pero supoño que irán entrando e saindo ao longo da mañán. Bueno, o meu compromiso con eles, a verdade, empezou como empezan estas cousas, sempre en un sitio absolutamente que, vamos, casi anecdótico. Levábamos apenas un ano de Xunta Consultiva de Contratación Administrativa, levábamos apenas un ano porque a Xunta Consultiva empezou a funcionar un mes antes de que entrara en vigor a lei do 2007. Entón, que pasou? Que estábamos todos os primeiros anos pois leyéndonos os 300 e pico artículos da lei e, vamos, as disposicións adicionais eu nin as había mirado, sabía de que iban unha vez había leído de que iban, pero non sabía. E un día chamoume por teléfono unha persoa dime, mira, chamoume José Antonio Vázquez mira, quería tratar con vostede, convocar unha reunión e tratar con vostede son presidente do CEGASAL, eu mirando no ordenador, CEGASAL. Claro, a verdade. Entón, quería tratar unha reunión con vostede porque, bueno, queremos ver como se vai implementar esta política da disposición adicional cuarta da Lei de Contratos, disposición adicional cuarta da Lei. Entón, queremos facer unha reunión, cando pode ser tal. Bueno, efectivamente, dice, yo, moi profesional, como se soupera perfectamente de que me estaban a falar, dixenlle que sí, que falaría coa miña xefa en ese momento, a presidenta da Xunta Consultiva, e que o chamaría para unha reunión inminente para a implementación desa política tan interesante. Pois non tiña nin idea de que estaba a falar, o sea, O caso é que, cando colgo, empezo a ler as cousas, entón é cando empezo a... Ai, perdón, es que soa como o meu despertador. Estaba tendo un déjà vu mañaneiro. Bueno, o caso é que empeza a miña relación con eles, porque, efectivamente, colgo, leo a disposición adicional cuarta, e, bueno, aí descubro un artigo que, o sorpresa do que ninguén había falado nunca nada, nin había dito nada, e que descoñecíamos totalmente na Xunta de Galicia e na Xunta Consultiva, no que se veña a decir, bueno, prometo que só vou ler 2 artigos, porque non... Pero donde se veña a decir que, mediante acordo do Consello de Ministros ou do órgano competente do ámbito da Comunidade Autónoma, o sea, non só o Consello da Xunta, e das entidades locales, os plenos dos municipais, se fixarán uns porcentaxes mínimos de reserva do dereito a participar nos procedementos de adxudicación de determinados contratos ou determinados lotes a centros especiais de emprego e de iniciativa social e a empresas de inserción. Claro, non decía o que di sempre, poderán, as administracións poderán reservar. Non, era un deberán. Entón, claro, que aquí hai que facer cousas. O sea, es que estamos incumplindo a lei se non empezamos a mirar esta política un pouco, non? Entón, bueno, pois, collín, empecé a mirar outro tema, que son os centros especiais de emprego, as empresas de inserción, que, home, tes un pouquinho de noción, pero moi vaga, verdade, se non estás un pouquinho cercado do tema. E claro, vendo un pouco, veo que hai como 2 ligas, como a Champions League de España, que é o País Vasco, Cataluña e Navarra, que teñen unha economía social como superpotente, fortísima, que move millóns de euros, cantidad de xente traballando nelas, moi implementadas como estabilidade social, e moi implementadas na sociedade, que funcionan, bueno, con coñecemento, son terriblemente coñecidas por todo o mundo e que funcionan fenomenal. E logo estábamos os demais que estábamos arranxando. É certo que aquí temos moito coñecemento, por exemplo, das cooperativas laborais e algúns formas de economía social, pero hai outras que eran un pouquiño máis opacas ou máis pequenas, ou polo seu dimensión, ou, bueno, porque hai que coñecer, a veces hai que ir a coñecer o medio. Entón, empezamos a mirar, efectivamente, convocas a reunión, empezamos a falar, cando xa entrou a Consellería de Emprego, que é a que levaba os registros deste tipo de empresas, e empezamos a traballar neste proxecto. A partir de aí, a parte administrativa derivouse xa na Consellería, no que era organizar as reservas de contratos para o Consello, etc. Bueno, pola miña parte, o que fixen foi implicarme no aspecto de que entendía que
había que dar formación ás empresas para que as empresas perderan o medo a contratar coa administración, esa era unha fase importante, e de aí a facer un montón de colaboracións de formativas coas empresas para enseñarlles pois a buscar negocio nunha plataforma, a presentar a oferta electrónica no SILEX, en fin, unha serie de datos, de tips que para eles eran moi válidos para poder perderlle un pouquiño medo a isto de licitar. E, por outra parte, pois claro, eu sempre lles reñía e lles decía, tedes que facer labor comercial, non podedes esperar que da Secretaría Xeral ou de unha Dirección Xeral vos vayan a buscar a vos. Tedes que vos ir ás consellerías, aos concellos, decir, fago isto, que o saibas, que además tes a obriga de reservar parte do teu orzamento para contratar a xente como a min, e eu te axudo a cubrir o cupo. Entón, pero que había que facer un pouco o traballo comercial, que claro, eran empresas moi pequenas, empresas con pouca estrutura administrativa, empresas que, pois non funcionaban un pouco, o sea, non estaban inicialmente nese punto, non? Pero é certo que era moi importante. Vos estou a falar do 2009, 2010. A partir de aí, as cousas creceron exponencialmente, tamén creceu o meu coñecemento da profesionalidade e do traballo que teñen e que fan maravillosamente, e a partir de aí, pois eso, hasta aquí hemos chegado, hasta aquí, que non é pouco. A regulación, todas as presentacións va de Esther, tampouco os vou aburrir, solo que me quería... xa vos contei a disposición adicional cuarta, da que faremos mención en varios momentos desta xornada, pero sí que quería leer en voz alta o que di... Onde está? Sempre perdo todo. Aquí está. O que di o considerando da directiva, porque antes na presentación se falou de a libre concurrencia, da competencia con outras empresas, e con isto estábamos limitando a competencia, etc. O considerando da directiva comunitaria, porque esta política ven de Europa, esta política non é inventada nosa, é da directiva, empezou no 2004, transpúxose a normativa española do 2007, da Lei de Contratos, e logo continuouse na directiva de 2014 e na Lei Española de 2017. O que pasa é que, xa vos digo, nas directivas din os Estados membros poderán reservar o dereito. En cambio, a normativa española xa din os órganos de contratación deberán, vale? Co cual, xa vos digo, é obrigatorio sí ou sí. Pero que di o considerando 36 da directiva? Que me parece moi interesante. Di, o emprego e a ocupación contribúen á integración na sociedade e son elementos claves para garantir a igualdade de oportunidade en beneficio de todos. Neste contexto, as empresas sociais poden desempeñar unha importante labor porque teñen como obxectivo principal apoiar a integración social e profesional ou a reintegración de persoas discapacitadas ou desfavorecidas como os desempregados, membros de comunidades desfavorecidas e outros grupos socialmente marxinados. Sen embargo, e isto é importante, en condicións normais de competencia, estas empresas poden ter dificultades para obter contratos. Convén, por tanto, dispoñer que os Estados membros poidan reservar este tipo de empresas o dereito a participar nos procedementos de adxudicación dos contratos. Quer dicir, se a propia directiva prevé que hai unha alteración do sacrosanto principio de competencia da Unión Europea, que xa sabedes que é un principio, inviolable por todos os frentes. Pero neste caso, pon unha excepción porque entenden, e logo hai moitas sentenzas que o ratificaron, que o interés que teñen este tipo de empresas sociais respecto á reinserción laboral de persoas desfavorecidas e con problemas de empleabilidade é un interés moi superior ao principio de competencia que se postula por parte dos mercados europeos como un dos principios, xa vos digo, sacrosantos da Unión, da propia comunidade. Co cual, quero dicir que xa é algo previsto na propia directiva, xa estaba na directiva de 2004 e reiterase con máis profundidade na directiva de 2014. É tamén importante reseñar o outro artigo que se dedica a isto na propia Lei de Contratos, que é outra disposición adicional, a número 48,
que se trata tamén dunha reserva de contratos, o que pasa que xa non é como esta destinada a empresas de inserción laboral e centros especiais de emprego de iniciativa social, senón que se trata de unha reserva de determinados contratos a fundacións, entidades, etc., que non son empresas, e tamén é unha excepción, porque a lei de contratos só trata con empresas, pero se vos fixades nesa disposición adicional se fala de entidades e organizaciones non empresariais, cos que tamén, pola súa vinculación de obxecto, etc., se pode tamén adxudicarlle os contratos administrativos a ese tipo de fundaciones ou de organizaciones. Poño, por exemplo, ainda que vamos a tocar hoxe un poquinho tema, pero, bueno, ainda que non é o xeito da xornada estrictamente, pero sí que por ter un abanico de toda a contratación reservada, poño, por exemplo, pois a asociacións de familias de persoas con Alzheimer que fan a veces mediante contrato tarefas de asistencia diurna e tal, pois en entornos sanitarios ou clínicos de xente que padece esa enfermidade. Entón, é unha forma de contratar a persoas desa asociación que teñen, claro, a experiencia que non se encontra facilmente como axuda asistencial. Entón, esa vinculación, xa vos digo, é unha excepción tamén na lei porque non é con empresas, senón é con outras fundacións. E, sen dúbida, o terceiro norma que é moi interesante, que tampouco é o xeito directo desta charla, pero que, bueno, que sí que para eles é absolutamente fundamental o conseguir o logro de haber introducido esta reserva contractual na lei de residuos e suelos contaminados para unha economía circular, é que o 50% do importe de adxudicación de todos os contratos que fagan, sobre todo os concellos, que son os que solen ter esa competencia respecto á recollida, tratamento e transporte. Xa miro aquí, teño unha chuleta. A recollida, tratamento e transporte de material textil e de enseres, que xa históricamente viñan realizando moitas empresas de inserción laboral e moitos centros especiales de emprego dende fai moitísimos anos, pois a lei, o que fai esta lei de residuos é facer un recoñecemento explícito e impoñer unha reserva contractual a este tipo de empresas para que a mitade do contrato, a mitade polo menos, porque non hai límite, pero a mitade do importe de adxudicación deste tipo de contratos sexa adxudicado a entidades destas características. Bueno, digamos entón que hai un sistema de protección sobre este tipo de empresas e a partir de aí, nada, os requisitos xa os iremos vendo pouco a pouco, non teñen ninguna dificultade, solamente indicaros que esta norma afecta non só a administración autonómica, sino a todo o seu sector público, quero dicir, as empresas públicas, as fundacións públicas, todos teñen que facer unha reserva contractual. O cálculo e o porcentaxe faise unha vez ao ano, é variable, como dixo antes o secretario xeral, en principio é un 7% como mínimo, ou un 5% como mínimo, creo que era a principio, pero se vai incrementando pouco a pouco en función tamén do éxito da medida. Faise por acordo do Consello da Xunta, que este ano vai un pouquiño tarde, porque coincidía, en teoría, no momento en que houve eleccións aquí, que era en febreiro, é cando hai que facer aí a reserva contractual, pero en febreiro fixeron esas eleccións, despois, entre que nombramentos, entradas e tal, hasta xuño non estaban todos os equipos perfectamente engrasados, e a verdade, logo xa ven o Bran, e, vai a próxima semana, o acordo de 2024, que xa vai tarde, pero, como as cousas van funcionando solas, non necesitamos o acordo e a xente foi reservando contratos do mesmo xeito. Ben, a partir de aí, decir que calquera servicio que poña o vídeo, non vou repetir o mesmo. Disculpade que está en español, en castellano, pero é que onte fun arriba e fixen isto con inteligencia artificial. Entón, o que non averiguei foi como traducir a presentación, pero estou moi orgullosa porque quedou moi bonita. Flipei. O sea, en un segundo colleu o texto do Consello e fixo 10 diapos, que son estas, e o único que fixen foi cambiar as fotos, que é verdade que non eran moi... as había millores.
Pero, bueno, os procedementos, os tipos de procedemento absolutamente todos, eso falaremos tamén no taller. Non hai ningún trámite extraordinario que facer. É un contrato exactamente igual que os dos demais, o que pasa que solamente se lles pode adjudicar a eles, o resto non ten máis, salvo que non se pon garantía, en ningún caso definitiva, e o seguimento de execución xa faise por un informe anual, do que tamén falou o secretario. En enero, febreiro de cada ano sería idóneo ter regularizado que se faga nese momento. E, como tema de éxito, e para finalizar, decir que empezamos cos acordos de reserva no ano 2015, no 2016 reserváronse uns 25.000 euros, máis ou menos, daquela en este tipo de empresas, pero no 2023 xa se reservaron 2.362.550 euros por o acordo do 2022. Se adjudicaron moi por encima, un 133,71%, e polo que comentou antes Pablo, secretario, este ano todavía crecimos un pouquinho máis. Co cual é que estamos cubrindo todo o que se está reservando e máis todavía do que se tiña que facer. Aínda así, a medida está estando moi positiva, está sendo un éxito, é certo, é unha historia de éxito, e cando facemos as cousas ben hai que decilas, pero hai todavía moito recorrido de mellora. E esta xornada precisamente é para intentar incrementar esas reservas, vale? Porque, entre outras cousas, damos moito músculo ás empresas que o necesitan e fan unha excelente labor. Pola miña parte se está, entón, agora toca xa as mesas, non? Empezamos ca mesa. Ok. Ya que lo puse. Ai, venga, vamos alá. Entón, nas mesas me van a acompañar, espera de que leo ben os nomes. Hai dúas mesas. Unha mesa, digamos, de contenido un pouco máis político, que se chama Visión e Compromiso, na que intentaremos sacar compromisos tamén aos representantes, digamos, políticos que nos van a acompañar, e logo faremos unha mesa de técnicos para que, bueno, analicen as boas prácticas. Certo é que na mesa de políticos hai dúas mulleres que xa fixeron traballo técnico, co cual cumpre un pouco as dúas funcións de que foron xestoras de contratos, co cual saben de contratación, e tamén, agora, veñan representando o seu rol político en determinadas entidades e nos poden dar unha visión estupenda. A maiores contamos tamén con Mino e con Isabel Fraga, que pido que vayan subindo. Están, bueno, Pablo Fernández López, que é o secretario da Consellería de Emprego, Comercio e Emigración, secretario xeral de Emprego e Relacións Laborais. Amparo Pousada Soliño, que tamén a coñecedes porque é funcionaria da Xunta e que na actualidade é directora xeral de Recursos Económicos do Servicio Galego de Saúde, e que en algún momento foi incluso un membro ou suplente, non me lembro moi ben, da Junta Consultiva de Contratación Administrativa, de Contratación. E Yolanda Otero, que tamén licida de Dereito, tamén é funcionaria de carreira. Bueno, aquí. Aquí. E na actualidade é subdirectora xeral de Recursos Residenciais e Atención Diurna para Maiores na Consellería de Políticas Sociales e Xuventude. Xunto con Isabel e con Mino, que xa os coñecedes, os presidentes, respectivamente, de AIGA, que é os Centros de Inserción Laboral, e de Cegasal, que é o representante de Centros Especiais de Emprego, de iniciativa social, non iniciativa privada, de iniciativa social. Importante, moi importante o matiz, vale? Que nadie vaya a colocar a cousa mal no catálogo. Ben, vamos a empezar unha ronda inicial, empezamos a por ti, se queres, Pablo, que preguntando como ven a situación de contratación reservada na Xunta de Galicia, que sabemos que vai ben, pero, bueno, supoño que algo máis poderás comentar. Bueno, moitas gracias, Elena.
como decíamos, que xa os puxeches ti, comentámoslo ao principio, creo que esa trayectoria que levamos de 2015 que foi increscendo e creo que pois podemos quitar peito e presumir porque estamos facendo, creo que na boa dirección. É suficiente? Pois posiblemente non, pero o que sí é que vamos increscendo, vamos mellorando e o compromiso vai aumentando. Xa diches ti os datos, no 22 chegamos a máis de 2.900.000, o que supoñía un 127% de incremento do compromiso acadado polo Consello da Xunta. Para o 23, que tiñamos esa reserva de 2.300.000, algo máis, tamén o superamos, como ben poñías ti na túa presentación feita por inteligencia artificial, que teño que probar o tema porque me parece moi interesante. Espectacular. Hai que ir mellorando e aprendendo, sí. Que pasábamos nun 137%, chegando a superar os 3.200.000 de contratación. E como decías ti moi ben, este ano pola interrupción electoral, este Consello de Xunta, este informe que diríamos de haber levado xa no primeiro trimestre como mínimo do ano, un pouco para buscando ese compromiso desa porcentaxe de contratos de reserva, o día a día vémonos abocados a leválo nesta semana. Creo que vai a ser aí vamos a probar os datos do 23 e o compromiso do 24. Penso que vai a ser por non revelar os datos que van a ser publicados o luns, pero creo que vai ser un bo compromiso para este ano. E tamén o que xa me comprometo aquí públicamente é que retomar ese ritmo que debe de ser do Consello de Xunta de levalo no primeiro, se pode ser en xaneiro, pois mellor que febreiro, porque, como moi ben destino, ao final, os diferentes departamentos da Xunta teñen que se planificar, e creo que ese compromiso, que cando hai que reforzalo, creo que no principio de ano, cando temos esa marxen para contratar durante todo o ano. Por lo tanto, eu penso que desde a Xunta de Galicia creo que estamos cumplindo. Esta xornada é moi importante porque, ao final, a competencia de contratar son de diferentes consellerías, diferentes departamentos, temos que difundir. Si que é certo que a nivel de Xunta temos unhas consellerías que contratan máis que outras, aí tamén temos que incidir e poñer o foco. Tamén é certo que algunhas teñen moito máis presuposto que outras, por lo tanto, é normal que sanidade e educación teñan un peso específico, uns resultados absolutos moi importantes, e noutras creo que van pouco a pouco collendo o ritmo. Por lo tanto, desde a minha perspectiva, creo que desde a Xunta de Galicia estamos acadando moi bons resultados. Sí, nos, por exemplo, en Facenda, claro, somos unha consellería que apenas contrata cousas así normais, porque, auditorías de seguros, quitando eso, pouco hai. Entón, claro, somos unha consellería que nunca cumpre co seu cupo, pero, é certo que tamén hai unha cousa que tedes que prever, que é esa flexibilidade de traspaso entre algunhas consellerías que sabes que non teñen polo seu obxeto ningún vínculo con este tipo de empresas, ou que teñen moi pouco vínculo, e as consellerías que sí que teñen un vínculo moito máis tal, como sería a túa de Sanidade. Non sei como ves a política esta que se foi levando. Fuisteis dos primeiros que fixechedes contratos reservados importantes, ademais, en os Sergas. Bueno, en primeiro lugar, como ainda non me dirixín ás persoas que nos acompañan, en primeiro lugar, agradecer a EGA e a Cegasal a súa invitación para formar parte desta mesa redonda. Eu estou encantada de participar, contribuir na medida do posible a visualizar este compromiso que ten a Xunta de Galicia coa contratación pública reservada, e ao mesmo tempo aprender coas aportacións dos meus compañeiros e das persoas que intervetedes nesta xornada. Creo que é moi interesante esta iniciativa, como decían Elena e Pablo, para, como medio, como canle, para difundir e para fomentar a contratación responsable, a contratación integradora. Creo que é enriquecedor que se fagan este tipo de eventos que liguen a experiencia da administración e das entidades participantes, neste caso dos centros especiais de emprego, de iniciativa social e as empresas de inserción. En canto a como vemos, comparto a visión dos meus compañeros que acaban de falar, en canto a que a Xunta de Galicia ten un compromiso firme coa compra responsable, coa contratación reservada.
En todos os departamentos autonómicos está a facer un importante esforzo por implementar esta medida, que, bueno, é obligatoria, como comentaban, pola disposición adicional cuarta da lei, tamén polo que prevé o artigo 26.3 da Lei de Racionalización de Galicia. Bueno, creo que esta traslación da obriga legal imposta na disposición adicional cuarta a nosa Lei de Racionalización Autonómica, pois tamén é un exemplo, non, dese compromiso tanto do legislador autonómico como despois do Executivo na súa aplicación co acordo de goberno que se leva todos os anos e do que estamos a falar. Bueno, proba dese cumprimento, non vou afondar nos datos porque xa destedes vos, no caso dos Sergas, por exemplo, como di Elena, veñen celebrándose desde hai anos contratos reservados, non só por cumprir co mandato legal, senón porque entendemos, estamos comprometidos con este tipo de políticas e coa intención de avanzar na contratación responsable. Os datos do pasado exercicio que me pasaron dos Sergas, pois tamén mostran a importancia, chegan a un volume de prácticamente medio millón de euros, simplemente nunha anualidade de contratos reservados, e, anualmente van crecendo estas porcentaxes, polo tanto, creo que, que é un claro reflexo, como se dixo antes, da conciencia que existe con este mecanismo, con esta ferramenta de inclusión que se atopa establecida nos órganos de contratación da Administración Autonómica. Claro. Non sei se queres aportar algo máis, Yolanda, ou xa máis ou menos repetir o mismo que... Sí. Bueno, bos días a todos e a todas. En primer lugar, como non pode ser outra maneira, moitas gracias a CESAGAL e a EIGA por contar ca Consellería de Política Social para estar hoxe neste foro. Tamén a todos os participantes, porque ao final, se non hai participantes, non hai foro. Estes foros son moi importantes porque sempre é moi bo oír todas as partes para seguir mellorando, corrixir erros e avanzar. Pola nosa parte, desde a Consellería de Política Social e Igualdade, como non pode ser de outra maneira, a aposta firme polas entidades de iniciativa social, veixo entre o público a persoas de reputada experiencia e consideración na Consellería de Política Social. Pola nosa parte, a cláusula cuarta, xa sabemos, moitas entidades que están aquí pois teñen contratos ca nosa Consellería. Entón, non me quero repetir nesa parte. O único que quero facer un pequeno apunte que a Consellería de Política Social o ano pasado licitou un contrato por a disposición adicional 48, que se ben non é obxecto deste foro, é tamén un reflexo do compromiso da Xunta de Galicia coas entidades de iniciativa social. Estamos a falar dun contrato que o importe de licitación chegou case a 11 millóns de euros. Estamos a falar da concesión de 2 residencias públicas, 240 plazas de atención residencial. Entón, a cláusula, esa cláusula 48, como dixeches, ten 2 características fundamentais, que non se exixe garantía e que está reservada a entidades de iniciativa social. Exclúyense as empresas. Tuvemos críticas positivas e negativas, pero foi unha aposta firme da Consellería de Política Social por as entidades de iniciativa social. En concreto de vos, aparte de que me analicedes como vedes a situación global, vale? Porque aquí estamos todos enchidos de éxito, polo que vemos. Podedes poñer un pouquiño de os pés na terra. Pero sí que me interesaba, primeiro, para que os coñeza ben a xente, porque parte destas xornadas viñan promovidas para que os funcionarios coñezamos, e os empleados públicos que coñezamos as empresas e o que fan. Entón, gustaría que me dixeras, solo como principio, cantas empresas teñen as vosas asociacións, de canto persoal falamos, e máis ou menos o importe económico que se move, que eu, polo que teño visto, é como un 8% do PIB galego, algo así, non sei se é unha barbaridade, pero dándonos algún dato que vos identifique e que diga a xente, estamos tratando destos temas. Bueno, pois no caso de Cegasal, en Cegasal estamos compostos por 31 centros especiais de empleo de iniciativa social sin ánimo de lucro, vale? E estamos en torno a unha facturación en conxunto total do grupo de Cegasal, dos centros especiais de Cegasal. Cegasal non é unha entidade que promove a actividade empresarial, está en torno aos 40 millóns de euros, vale?
Dato que para nós é todavía máis importante, pois que baixo o paraguas de Cegasal aglutinamos a máis de 2.200 persoas con discapacidade traballando nos nosos centros especiais de emprego en Galicia. Que é moi bo traballo. E as empresas de inserción? No caso das empresas de inserción, claro, temos que ter en conta que a nosa legislación é moitísimo máis recente. Sí. Os centros especiais de emprego existen desde hai moitísimos anos, no 99 xa estabades falando de contratos reservados. A legislación de empresas de inserción é do ano 2007. E a AIGA nace tamén no ano 2007, de feito foi incluso anterior á legislación, a normativa galega que a estatal de empresas de inserción. Agora mesmo hai 14 empresas de inserción en Galicia, 10 pertenecen á AIGA, esperamos que as que se están constituindo ahora mesmo son outras 3, que en breve podamos crecer como familia e consolidarnos, aglutinando a todas as que existen en Galicia. En número de traballadores, eu o que teño que decir é que o principal problema que temos é o descoñecemento por parte tanto da sociedade, que xa o damos por feito, como pola propia administración. Creo que todos temos en mente o que pode ser un centro especial de emprego. Asociamos rapidamente con discapacidade, pero unha empresa de inserción é algo tan específico que creo que hai un descoñecemento total. Nacemos de forma, con entidades promotoras que máis ou menos xa sabedes todos quenes son. Cáritas é a principal entidade promotora de empresas de inserción a nivel estatal, pero hai Proxecto Home, que está Ramón por aquí con nós, está a empresa de inserción de Renacer. A Fundación. De Érguete, perdón, que lapsus. Érguete. De Érguete. Digamos que todos empezamos como unha aposta pola inserción laboral na empresa ordinaria, pero con aqueles colectivos que sabíamos que eran de moi difícil inserción, pasando transitoriamente por unha empresa de inserción. Agora mesmo non teño datos de facturación global, pero creo que están en torno aos 3 millóns entre todas as empresas de inserción en Galicia. En número de traballadores en inserción, cerca de 300. E crecendo. E crecendo. E crecendo porque é certo que se están a crear novas empresas, están nos dous ámbitos, empresas de inserción e centros especiales de emprego, o cual é unha señal de que o sector vai sano, de que a xente sí que está vendo opcións de sacar adiante proxectos destas características e que están empezando a funcionar e tal. Ese é precisamente o que veía eu cando empecé a meterme nisto, que había algunhas comunidades que tiñan como un texido xa moi implicado e moi solvente, moi forte nos propios territorios e que, aquí sacando as cooperativas agrarias e cooperativas que xa tiñan moita zona en Galicia, pero o resto da economía social non tiña moitísima visibilidade pública, non? Entón, pareceme que é interesante. E a vosa opinión xeral de como vai indo o proxecto de contratos reservados, cal sería? Eu quería matizar sobre esta cuestión que nos preguntabas, Helena. Efectivamente, sí que se está crecendo o número de centros especiais de empleo, falo neste caso dos centros especiais de empleo, pero tamén é verdad que temos que ter cuidado con ese crecemento, non? Porque o que falabas antes que remarcabas, non? Pois centros especiais de empleo de iniciativa social, sin ánimo de lucro, pero sí que é certo que nos últimos anos tamén vimos vendo un crecemento de centros especiais de emprego promovidos por entidades empresariais privadas. Entonces, no noso concepto sí que se escapa un pouco do que é esa promoción da economía social, porque ao final, é un pouco que chamamos ese intrusismo de que grandes corporacións, grandes empresas que crean ese centro especial de emprego precisamente para poder tamén entrar en certos contratos reservados que non salen da maneira máis correcta. Claro, aí hai un debate moi interesante que posiblemente se solvente. Está pendente unha resolución da Unión Europea que todavía anda por aí arriba pendente de resolución. Pero é certo que na próxima Lei de Economía Social se aparece que centra que os centros especiales de emprego teñen que ser de iniciativa social, digamos. Exactamente. Eso significa que os beneficios revirten na propia sociedade, revirten outra vez na xente que fai o traballo, nos xestores que traballan nel, volve o retorno é para eles e non é para unha empresa terceira. Que é certo que tamén contratan a persoas con discapacidade e con problemas, pero
o retorno desas empresas non é íntegramente para esa mesma sociedade. Ese, supoño, salvo que me equivoque, ese é o matiz entre as dúas. Exactamente. E hai un pequeno conflicto, efectivamente, porque, claro, hai xente que entende o tema dun xeito moi finalista de que o caso é que traballen a xente con discapacidade. Dame igual como. E outros que din, no, vamos a protexer a estas empresas que os seus beneficios retornan outra vez na propia estrutura para poder seguir retroalimentándose e crecendo. E as outras iniciativas, sin ser malas, pero é certo que teñen outros obxectivos e outras finalidades económicas, aínda que tamén cumpren o de dar traballo a xente con discapacidade. Pero, bueno, digamos que o debate é... Sí, exactamente, exactamente. De feito, comparto contigo, nós non pedimos que esas entidades desaparezcan, pero sí que a nosa demanda é un pouco que se reconozca ese valor social que se devolve á sociedade, non? Bueno, hai estudios feitos onde que se ve claramente que por cada euro que as nosas entidades recibimos da administración se devolve á sociedade un valor de 8 euros, non? Entón, bueno, non é o mismo a forma de xestión de un que de outros. Hai unha frase que xa sempre dicía o noso antecesor, non? E é que cas persoas con discapacidade non se pode facer negocio. O que temos é que intentarnos crear negocio, generar negocio para que nós podamos traballar, non? Entón, iso é un pouco esa filosofía... Pero é certo que hai moito retorno, porque por cada euro invertido hai un informe no País Vasco que monetizou un pouco todas estas políticas e que, bueno, temos un pouco de referencia, porque é moi interesante saber eso. E é que está comprobado que o retorno, cando contratamos unha empresa destas características, é de 6, 7, 8 veces o invertido para a administración. Por qué? Non para ti que o vas a facer o contrato. Ti vas a contratar un servizo, e ti vas a contratar un suministro, e ti vas a contratar unha obra. E vas a recibir o que contratas. Pero que pasa? Que cando a xente traballa, estando en situacións graves ou límites, ou en situacións de discapacidade con unha difícil empleabilidade no mercado libre, cando a xente traballa, pois tense probado que está máis sana, vai menos ao médico, consume menos medicamentos, o seu entorno social millora tamén de enfermedades, depresiones, ansiedade, angustia, toda a situación que provoca xeralmente este tipo de situacións nas familias e nos entornos dos enfermos, das persoas ou das persoas con discapacidade, a xente se sinte máis realizada, a xente cotiza, a xente de pronto é independente e se xenera unha riqueza, un win-win que todos ganamos absolutamente. Entón, as administracións tamén acusan que teñen menos coste social, non hai risgas, desaparecen as risgas porque a xente xa ten o seu soldo, en fin, hai un retorno moi interesante, moi importante que temos que valorar como un plus de moita calidade na contratación pública, que é precisamente o que se busca coa compra socialmente responsable. Porque os contratos reservados están enmarcados nas cláusulas sociales da contratación, na compra pública socialmente responsable. É unha política que sabedes que ten, xa vos digo, moitísimo retorno á administración. Non sei se en ese caso as administracións teñen claro o impacto social que se provoca con a utilización destes requisitos, destes recursos. Sí, por suposto. Pero volvo un pouco ao inicio, non? O Gallá non tuverades que existir, non? Porque nesa utopía o Gallá, pois, na sociedade estuviéramos todos integrados, non? E non fora necesaria esta labor tan magnífica que fan de integrar a esa xente, non? Poñía Isabel de exemplo esa transversalidade dos diferentes perfils que hai nas empresas de inserción. Por poñer un exemplo dunhas que me consta que Isabel que está asesorando, que vai a nacer dentro de pouquiño, que é a de AEMOS, a empresa de inserción, que está promovida por unha asociación empresarial, o cal ten, creo que, bastante mérito, que unha propia asociación empresarial se dé conta da necesidade que ten de crear unha empresa de inserción e, sobre todo, o que máis é de dignificar, o que máis é de valorar, que é destinado a mulleres víctimas de violencia de xénero, o sea, un colectivo que, polas súas circunstancias, desgraciadamente, teñen unha inserción moi difícil, porque teñen unhas entradas, unhas salidas no mercado laboral, teñen unhas necesidades específicas
moi concretas. Ese é o valor que teñen as empresas de inserción e, por suposto, os centros especiais de empleo. Por tanto, que a labor que fan é impagable. O sea, se o quixéramos asumir desde a propia administración, eu creo que non habería, por suposto, que aguantara, lóxicamente. Mira, ahora quería preguntarlle a Amparo e a Yolanda. Sodes as dúas consellerías que máis invirten en contratos reservados, vale? Xa vos dixen antes que, bueno, hai algunhas como a miña que ten moi pouquiño onde meter aí nese punto. Pero gustaríame que me contades en que áreas, sobre todo, se prioritariamente tedes contratos reservados e se queredes contarnos algún caso de éxito, algún contrato que funcione especialmente ben dende fai tempo, algo que teñades un feedback o que teñades especial cariño, algunha boa práctica para que todos teñamos claro. Bueno, partindo de que o meu histórico na Consellería de Sanidade non sergase moi limitado no tempo, porque levo 6 meses simplemente no posto, non podo falar en primeira persoa aínda da experiencia positiva destes contratos, pero bueno, o que sí que me trasladan os meus compañeiros na entidade é que, como decía Elena, se veñen facendo desde hai tempo un importante número de contratos, un importe global moi elevado, pero, bueno, sí é certo que unha pequena limitación que eu observo o que temos na Consellería de Sanidade no Sergas a hora da contratación, que despois falaremos seguramente máis pormenorizadamente das dificultades destes contratos ou dos obstáculos, pero, as características dos obxectos dos contratos no caso da sanidade son un pouco limitadas. Quero dicir, a actividade do Sergas é esencialmente prestar asistencia sanitaria á poboación. Entón, claro, se ben é certo que temos contratacións con obxectos máis xenéricos, máis xerais, como poden ter outras consellerías, non como Facenda, que están máis limitados, pero temos, lóxicamente, os contratos de limpeza, os contratos de xardinería, os contratos de lavandería, pero despois sí que temos moita contratación cun volume moi importante, contratación moi específica. O sea, contratación moi técnica, que require uns coñecementos específicos moi elevados, equipamento electromédico, o sea, hai contratos de grande complexidade, as suministracións o mesmo, o sea, hai suministracións de produtos médicos, produtos ortoprotésicos que van, dirixidas a un mercado moi concreto e nos limita un pouco a posibilidade de abrir as contratacións a máis obxectos, non? Existen contratos que están funcionando porque se celebran reiteradamente, pois contratos que temos de xardinería, por exemplo, de centros hospitalarios, moitos contratos de lavandería, por exemplo, tanto de lavandería de hospitais como de lavandería de persoal dos laboratorios de saúde pública. Interesante tamén os contratos que están funcionando ben no ámbito da mensaxería, por exemplo, dos envíos que se fan moitos en saúde pública dos cribados, os cribados de cáncer de cervix e outros cribados que se están a facer desde a Consellería de Sanidade, pois existen algúns contratos... Teño un esperando en correos meu, sí. Que se están... hai algúns que se fan a través de correos tamén, pero sí que hai algúns que se fan a través de empresas de inserción. E despois, un pouco en común con outras consellerías, pois os de suministracións, de revistas, prensa, alimentación, catering. En xeral, a experiencia é boa. Despois tamén podo remarcar algunha dificultade cando abordemos este tema, que sí que teño unha pequena experiencia. Ahora estamos na fase de subidón, pero logo xa vamos a... Sí, entón, eu creo que sí, que unha consellería onde hai un enorme impacto, que tamén é máis sinxelo porque temos o orzamento máis elevado. No día de onte que se aprobaron os orzamentos, pois máis de 5.400 millóns de euros son do Sergas, entón, é dicir que é bastante fácil que podamos reservar unha maior cantidade ou un maior volume dos nosos importes de adxudicación. Do que vos corresponde, efectivamente. Yolanda, non sei se tes de política social, sobre todo, en que se está a invertir en contratos reservados? Os contratos reservados, especialmente, o que é a licitación, se realiza desde as xefaturas territoriais. Pero o que nos trasladan é que están encantadísimos e
que sigamos apostando por esa licitación. Dende Servicios Centrais destaca, sobre todo, o contrato de transporte dos usuarios dos centros de día do consorcio. Esos sí que é un importe moi considerado, pero tamén levan anos e tamén están encantados co servizo. E nos servicios territoriais, pois especialmente, como nos Sergas, servizos de mantemento, de limpeza de edificios, de instalacións propias. E, a modo de exemplo, tamén é destacado o comunmente conocido como a caixa benvida. Cando nace un neno, pois, cando a unha nai lle chega a tarxeta benvida, pois, pensade que quen está detrás da elaboración desa tarxeta benvida. E despois tamén é de destacar unha formación profesional a menores infractores. Tamén é un contrato moi importante e o feedback que nos dan desde a xefatura territorial pois é moi positivo. Moi ben, pois moitas grazas. E agora, pois vamos a pasar aos desafíos, efectivamente. Cales son os problemas que estades detectando ou que se poden detectar para afondar un poquinho máis nesta política de facer contratos reservados? Porque hai límites. Sí. A ver, eu creo que o primeiro desafío que temos que afrontar é conseguir planificar correctamente a nosa contratación socialmente responsable. É dicir, conseguir introducir na organización a conciencia da importancia que ten implantar estas ferramentas que pon nas nosas mans a legislación contractual e dirixir a nosa actividade hacia ese camiño. Non só a contratación reservada, senón, non sei, se despois falaremos de outras ferramentas que podemos atopar na propia lei de contratos para afondar nestes pasos para conseguir unha contratación cada vez máis responsable e máis socialmente concienciada. Planificar a contratación reservada do mesmo xeito que a organización debe planificar toda a súa contratación. Nesa planificación, valorar a reservabilidade, se me permitido esa palabra, que non sei se acabo de inventar, pero dos contratos en función das súas características e dos seus exetos. É dicir, cando planifico, ver que pode ser reservado e que non é susceptible de ser reservado. Por exemplo, no caso dos Sergas, se na miña planificación está un investimento de 100 millóns de euros nunha obra dun hospital, pois como actualmente se están a executar obras en distintas infraestructuras hospitalarias que son de cantidades enormes, pois, lóxicamente, parece que non ten moito sentido plantearse aí que quepa unha reserva pola propio obxecto do contrato e a propia capacidade das empresas. Pero, por exemplo, se o que estou planificando, como decía antes, é que necesito material de oficina ou que necesito esos envíos que as empresas que o poden realizar ou un servizo de limpeza ou un servizo de lavandería, pois, lóxicamente, eso sí que podo ir comprobando configurando nesa planificación pois, se teño que facer lotes para permitir facilitar esa participación. Bueno, o problema, este sería como o desafío, pero o problema que atopamos, bueno, todos os que estamos aquí que traballamos en contratación sabemos que a planificación é moi complicada, que é un mandato legal, pero que é moi complicado cumplilo, non? Pola propia imprevisibilidade das circunstancias, xa non falo dunha pandemia, que eso xa é un caso extremo, pero no día a día sí que se dan moitos casos de circunstancias que fan que teñamos que ir correndo e priorizando. No Sergas podes ter planificado e renovar todos os ecógrafos dun hospital comarcal, pero se de repente hai unha avería que estropea un TAC, pois probablemente teñamos que modificar. Entón, bueno, é un obxectivo, pero é difícil cumplilo. Entón, creo que esa é un pouco a dificultade práctica. Despois, ademais da contratación reservada nos plans de compras, creo que tamén o desafío é ser un pouco imaginativos a hora de configurar os contratos e de ver que máis pasiños podemos ir dando para estas reservas. No caso particular do Sergas, pois unha das dificultades, ou da Consellería de Sanidade, unhas dificultades que podemos atoparnos para
abrir esa contratación reservada é a limitación dos obxectos que comentaba antes, non? A especificidade deses obxectos. E despois, outra dificultade sería a magnitude ou a dimensión dos contratos, non? Igual que decía que é fácil para nós, ou máis fácil que para outras entidades, acadar unha reserva ampla de importes, tamén eso mesmo se pode traducir nunha dificultade porque os nosos contratos son moi potentes, son moi grandes, teñen un importante orzamento, un valor estimado moi elevado, que fai que teñas unhas exigencias de solvencia ou uns requisitos que ten que cumplir a empresa que, pois que ás veces pode ser difícil de cumplir, non? E que se pode convertir nun problema a hora de facer esa reserva. En este caso, poño un exemplo que me trasladaban cando pedín os datos para esta intervención, non? Da suministración sucesiva de equipos de cobertura quirúrxica, batas quirúrxicas e material auxiliar de uso quirúrxico que se licitou no ano 2023, se reservou un lote, o lote 23 de máscaras quirúrxicas a centros especiais de emprego e iniciativa social, empresas de inserción en virtude da disposición adicional cuarta, non? O importe de licitación para este lote ascendía a preto d'1 millón de euros, o prezo unitario de licitación era de 0,03 por cada mascarilla e o problema é que non concurreu ningunha empresa e quedou deserta esta licitación, non? Entón, por iso creo que a Administración debemos facer un esforzo por revisar as nosas contratacións e os lotes que configuramos para que efectivamente facelos accesibles ás capacidades que poidan ter reais as empresas de inserción e os centros especiais e a vez, pois, tamén este tipo de iniciativas que comentaba Elena, que despois teredes as charlas máis prácticas ou tal para poder axudar as empresas a que concorran cando existe unha licitación xa de maior entidade, non? E despois, o último obstáculo, eu creo que tamén o vei apuntado na túa presentación de inteligencia artificial, que é o tema da subrogación. Creo que tamén é un problema importante que nos atopamos na contratación, porque, cando o obxecto de contrato impón a subrogación de persoal, por exemplo, pode ocorrer con contratos de limpeza, o problema que poden atoparse os centros especiais de emprego e as empresas de inserción é que se subrogan a esa cantidade de persoas que non teñen os requisitos de proceder dun colectivo de exclusión ou ter unha discapacidade, pois poden deixar de cumplir as porcentaxes as que estades obrigados. Entón, creo que unha dificultade importante tamén cando se dan obxectos contractuais que en principio poderían ser propios para ser adjudicados a este tipo de entidades, pero que implican esta dificultade. Sí, ese é un límite que temos, e además o vexo de momento un pouco insalvable. Mentras sigan habendo convenios onde están regulada a subrogación de persoal en moitos ámbitos laborais, é certo que non podedes perder a vosa condición de centro especial ou de empresa de inserción por estar asumindo un persoal que non se corresponde cos requisitos. Si é certo, non sei se coñecíades o caso que quedou deserto das mascarillas. E foi por dimensionamento, que era demasiado grande ou era antieconómico? Era por un problema económico. Por un vale, por un tema de volumen. Claro, porque tamén vos iba a dicir, hai unha solución que vos iba a dar, por a parte dos lotes, cando son contratos moi grandes, hai que facer lotes, intentar dimensionalos, certo, ao tamaño e tal, pero vos tamén podedes xuntarvos en UTE, que tedes que empezar a investigar este tipo de cousas para faceros máis fortes e poder presentarvos 2 ou 3 empresas entre vos tamén podedes, que hai sentencias que... Se me permites, Elena, creo que hai outro problema de fondo que debe... Bueno, eu quería empezar falando, como ti dis, as flores todas a Comisión de Seguimento de Contratación Reservada de Galicia. Sí que é certo que percibimos que desde a Administración Autonómica hai un apoio forte en que siga crecendo este tema de contratación pública socialmente responsable. Pero tamén temos deberes que poñervos como Administración. Hai unha estrategia galega de economía social. Consideramos que este tema debe ser transversal a todas as consellerías. Si é certo que non todas as consellerías
Pois, eso, na Consellería de Facenda, pois, non se me ocorre obxectos que podades subcontratar máis alá que reprografía ou pouco máis. Somos moi tristes. Xa temos a fama. Pero, por exemplo, si a mitade dos CEIs e das empresas de inserción que traballan no ámbito dos residuos, votamos de menos que na propia estrategia galega de xestión municipal de residuos se faga un poquinho máis de fincapé nun tema tan importante como este para nós, que hai unha lei de residuos estatal con unha reserva obligatoria. Entón, digamos que notamos que as administraciones locais nos costa moitísimo máis chegar e votamos de menos que nos axudedes para chegar a todas as administraciones locais, ainda que sexan competencias delegadas neles. Hai dúas cousiñas que me gustaría resaltar. O impacto social. Creo que a veces se confunde, e aí vou o que quería decir, pasa que me explayei, confúndese. Nós somos entidades que históricamente recibimos axudas, pero recibimos axudas pola baixa productividade das persoas coas que traballamos. E no noso caso, ademais, porque temos unha rotación brutal. As empresas de inserción, non sei se sabedes, temos unha excepcionalidade na contratación despois da reforma laboral na contratación temporal. Nos contratamos persoas en risco de exclusión social de colectivos con especial vulnerabilidade, facía referencia Pablo á empresa de inserción que se está constituyendo máis especificamente para mulleres víctimas de violencia de xénero, pero tratamos con todo tipo de colectivos que non teñen os índices de empleabilidade para o acceso ao mercado ordinario. Nos obligamos a darlle formación, acompañamento no eido social, persoal e profesional hasta un máximo de 3 anos. E despois deixamos escapar o talento e volvemos a empezar de cero. Co cal, as productividades nunha empresa de inserción son unha locura. Claro. A nivel de Cando personal. xa están formada a xente, vai. Claro, unha cosa é o retorno social das subvencións, e si é certo que nos estudios que temos a nivel interno en AEGA, que facía referencia tamén o compañeiro Mino, é que por cada euro de subvención que nos dá a administración pública nos retornamos cerca de 8 euros. Pero retornamos pois porque as persoas pasan dun asistencialismo pasivo, cobrar unha risga, axudas a vivenda, axudas a comida, axudas a roupa, a estar activas, a cotizar por elas. Entón, o retorno que temos é ese, nos dan sobre un 8%. De feito, debería ser obligatorio hacer ese estudio. A recomendación, a última directiva europea xa insta aos Estados membros a establecer un cálculo homoxéneo de retorno social das nosas entidades. Pero outra cousa é o retorno da propia contratación pública. Pero estamos falando do retorno das subvencións e outra cousa é o retorno da contratación pública. E a mí, aí tamén me gustaría que, polo menos a nivel de Xunta de Galicia, se fixera ese estudio. Non sei moi ben como, ni que entidades o fan, ni que ferramentas hai, pero si as recomendaciones europeas falan del, por cada euro que contratades coas nosas entidades, cal é o retorno real. Porque o que vemos é que basta que se contrate con un CEIS ou unha empresa de inserción para que se baixen os precios porque xa cobramos subvencións. E a eso vou. A veces o tema do prezo é importante. Nos competimos, estamos dispostos a facer alianzas para ir aos contratos públicos, pero a veces simplemente non podemos ir porque as condicións non nos cubren gastos. Temos unha tipoloxía de gastos moi diferentes. Entón, claro, aí tamén ten que haber unha sensibilidade especial. É importantísima a planificación. Si votamos de menos esa planificación, é unha ferramenta importantísima para nós o catálogo de economía social, a páxina web da Galicia, que a nivel nacional, ademais, foi pionero. Votamos de menos un link, que creo que temos falado moitas máis veces, para que os órganos da administración só teñan que pinchar. Entidades IEC, o sea, entidades prestadoras de servicio de interés xeral, CEIS, sin ánimo de lucro, e empresas de inserción, para que facilite moitísimo máis a busca. Tamén como con os CPUs de contratación. Esas son ferramentas. Eso temos pedido xa. Xa sei que está pedido, pero... Na lista dos Reis Magos. Claro, pero logo falaremos para facer chegar esa ese tema teña con Fara preparado. Esa planificación estratégica tamén permitiría a nos crecer.
Porque a veces é simplemente falar. O sea, a veces tedes un obxecto que non se pode, un contrato solo non o poderíamos asumir, pero si un pequeno lote, que pode ser pequenos lotes, que además non este suxeitos a subrogación. Eu creo que conxuntamente podemos buscar as ferramentas para seguir crecendo. Porque ademais, a mí o que máis me chamou a atención cando se aprobou a disposición adicional 19ª da Lei de Residuos con esa obligación de contratación pública obligatoria, é que os argumentos eran que estaba demostrada a eficiencia tanto no eido medioambiental e social, pero tamén económico da contratación pública con este tipo de entidades. Entonces, claro, por un lado, moitas gracias por seguir apostando pola contratación reservada, esperamos que podamos seguir crecendo entre todos, porque as nosas entidades o necesitan. Por coller o guante que nos tendeu agora aquí Isabel, por suposto, eu xa vos lo teño trasladado en persoa, non? Quen máis pode chegar a estes contratos reservados e quen máis pode facer este tipo de contratos que sexan útiles para as vosas entidades posiblemente sexa a administración local. Sí, é o seu hábitat máis Lóxicamente, arraigo. somos 313 concellos en Galicia e a gran maioría do tamaño deles pois é o que, non? Entonces, pois teñen dificultades moitas veces pois para implementalo, pois porque ao final pois as estructuras destes concellos, destas entidades locales pois é moi reducida e costelles moito, non? Eu creo que aquí hai dúas entidades que xogan un papel fundamental, que son as diputacións, que son as responsables tamén de darlle esa cobertura a eses entes pequenos, non? A eses concellos que teñen unha dimensión, que teñen unha estructura pequena, e tamén a FEGAM, non? Eu creo que aí tamén debería de facer unha labor especialmente de divulgación, porque basicamente porque estamos falando de cumprimento normativo, o sea, somos conscientes de que hai moitas entidades que por falta de capacidade non son capaces de cumplir coa lei, non? Eso non o podemos permitir nun Estado de Dereito como noso. Por lo tanto, ofrecemento público e aberto para da man vosa, da man da FEGAM, das diputacións, pois intentar permear no territorio, non? Que creo que eso sería un antes e despois, non? Pero non só na administración pública, aí nós temos que facer unha labor tamén de concienciación na empresa privada, porque a empresa privada non vai a facer contratos coas entidades de iniciativa social. Aí temos que facer tamén unha difusión desde a administración e tamén desde as vosas entidades, principalmente porque son competitivos, xa o están demostrando, non? E segundo, porque hai que facer unha labor de responsabilidade social empresarial nas propias empresas e tamén hai que cumprir unha normativa para as empresas que teñen certa dimensión a partir de 50 traballadores no que teñen que apostar por responsabilidade social. Por lo tanto, teñen que devolverlle á sociedade e teñen que implementar axudas, contratos e insertar persoas con discapacidade nas súas estructuras. E despois, porque os propios clientes das empresas cada vez máis valoramos o compromiso social destas empresas. Por lo tanto, non só é unha necesidade, sino que tamén unha ventaxa competitiva no resto do mercado. É un factor diferenciador co resto da competencia. Por lo tanto, eu creo que nesas dúas vías temos que incidir. Por suposto, mantendida para facer ese estudio tamén para estudiar o retorno da contratación pública. Eu creo que, ademais, non debe ser difícil de facer. Con a consultoría, pois seguro que non son capaces de ahora que chorarlle un poquinho máis a Facenda, que ainda que ten poucos recursos para eles mesmos, sodes os que repartides para o resto. Por lo tanto, aí vos pediremos aí unha axuda e tamén anunciarvos que estamos en trámites de modernización do propio catálogo de economía social, que é unha ferramenta moi útil para consultar as diferentes entidades que se poden contratar, que poden facer servicios sociais, que cun simple clic, como decía Isabel, pois poder, cun buscador, pois quero facer contratación de papelería, quero facer contratación de limpeza, quero facer unha organización, un evento. Que entidades hai en Galicia en economía social que me poidan axudar? Que seguro que é unha ferramenta para moitos dos que estamos aquí moi útil. A ferramenta é fundamental para o coñecemento mutuo e para tal. Para eso, bueno, logo falaremos da parte técnica, pero certo, hai que facer melloras por parte das empresas respecto aos contidos e por parte das nosas respecto á estrutura para que sea
máis fácil para os órganos de contratación. De todos os xeitos, hai outro tema que non se fala habitualmente e que a mí sorprendeme moito de que non teña máis éxito, este tema dos contratos reservados nos concellos e nos municipios. Bueno, é por falta de medios, a verdade, porque, bueno, tivemos xa unha xornada como esta dedicada a concellos, bueno, detectaba as distintas sensibilidades, pero máis ou menos todo o mundo estaba conforme con este proxecto, pero é certo que había descoñecemento, falta de medios. Eu sei os medios que teñen, que sorprenderíamos moito saber os medios con que contan en materia de contratación pública, concellos que son cabecera de comarca, o sea, e que teñen mellor unha persoa dedicada a toda a contratación na casa e que ni siquiera ten un rango, vamos, teño un caso na cabeza de unha persoa que era licenciado en Dereito, pero ele era auxiliar administrativo. E levaba toda a contratación dun concello, que non vou decir, pero que era moi grande. Non era un dos 7 grandes, pero era un gran cabecera de comarca, sin duda. Bueno, o caso que é certo que a xente non dai. Pero hai un tema que é o arraigo territorial destas empresas. Estamos sempre moi preocupados de que a Comunidade Europea é certo que nos limita moito o tema de contratar coas empresas do territorio. En ese aspecto, pues, sempre decimos, que teñan que vir empresas de fora para cousas que teño aquí, ou a miña veciñanza, a miña xente, esta empresa que dá moito traballo, a xente da comarca, etcétera. Bueno, pois neste caso o arraigo é outra excepción que se fai respecto á normativa europea. Ti podes perfectamente eludir precisamente esa limitación que fai a Unión Europea contratando con empresas da túa comarca, do teu pobo, do teu municipio, en fin, utilizando esta vía dos recursos, dos contratos reservados. Sin duda. Aí nese estudio que faremos, seguro que será un factor de incrementar o retorno que tamén é arraigo para o propio territorio, pola xudicación. Bueno, pois non sei que tal vamos de tempo. A ver, como vamos? Ben, vale, seguimos. Eu, se me permites, Helena, sí que quería remarcar isto que comentaba Pablo, non? É que, de feito, tivemos jornadas de traballo con el, tanto Isabel como eu, e de aí nos surgiu tamén esas ideas de como fomentar a contratación reservada no tema dos concellos, non? Si que é certo que os concellos, pois, moitas veces, pola súa propia estrutura, pois, hai ese desconocemento ou esa falta de disponibilidade para poder sacar os concursos reservados, pero sí que é unha liña nas que hai que traballar, non? E nos preocupa moito, por matizar un pouco o que comentaba Isabel, non? O que falaba de que somos entidades que históricamente xa recibimos subvencións, e recibimos subvencións precisamente porque as necesitamos para poder manternos a nosa propia actividade. Non é que necesitemos as subvencións para poder atar os contratos, etc. Entón, moitas veces nos encontramos con que neses propios contratos, pois, digamos que nos precios se ven afectados con esa axuda que recibimos da administración. Entón, non se trata de facer unha contratación reservada a low cost, sino que se trata de facer unha contratación reservada digna para poder manter os salarios totalmente dignos. É certo que tamén comentaba Pablo Antos tamén o tema da inserción. Ojalá non tuviéramos o 100% de inserción, pero é certo que no caso das empresas de inserción que son máis históricas, máis novas, e que a súa propia particularidade de contratación xa non lles permite manter a eses traballadores no tempo, sí que no caso dos centros especiais de empleo o que vimos vindo en toda a historia é que a sociedade non está, sobre todo a sociedade empresarial, non está preparada para a contratación. E aí tamén é certo, o que comentaba Pablo, é unha liña de traballo que eles mesmos nos marcaron en algunha reunión interna que tuvemos un pouco traballar nese fomento, nesa información de promocionar a contratación das persoas con discapacidade nas empresas ordinarias. Os centros especiais de empleo naceron tamén como trampolín para formar as persoas con discapacidade para incluirse no mercado ordinario, pero o propio funcionamento da sociedade o que nos levou é que ou crecemos nós e damos ese traballo ou damos esa oportunidade ou non o encontramos. Non está crecendo. Quería preguntarvos. E tamén comentando sobre o que comentaba Amparo, que é unha das liñas que eu tiña aquí apuntadas tamén de cara á demanda,
estou totalmente de acordo que unha das liñas de traballo que temos que facer, como xa estamos facendo ca Comisión de Seguimento, que é unha liña de traballo estupenda, na que, de feito, somos a única comunidade de España que ten esta mesa de seguimento, non? Pero sí, quizás ao mellor igual nos temos que ir a unha mesa de traballo para poder preparar eses concursos dunha maneira que despois non corren o peligro de quedar desertos, non? A mellor igual pois esa falta de información que hai do que se pode e do que non se pode, tanto por parte da administración como por parte das propias entidades nosas, non? O que podamos ver, o que podemos incluso adaptarnos ou crear novas iniciativas ou proxectos para poder cubrir esa demanda, non? E sí que é unha das liñas pois, bueno, que igual hai que traballar nelas para que non nos pasen esas cousas. Pois esta era a última rolda que tiñamos preparada, que xa vai ser, que é propostas de mellora. Peticións, propostas de mellora, cousas que sabedes que temos marxe ou cousas que axudarían a evitar todos os problemas que están atopando na consecución. Supoño que por parte das empresas ese tema sí, claro que claro. As pymes, en xeral galegas, xa teñen problemas para acceder á contratación pública. Canto máis as vosas que, non por outra, son as pymes igual, pero é certo que non nacichedes para competir no mercado directamente, non é o voso obxectivo fundamental, nin o voso obxecto social directo, e, bueno, é certo que estades aprendendo un pouco a codazos a metervos neste mundo. Bueno, propostas que teñades que facernos e propostas que teñamos pensado por aquí nesta banda para mellorar a consecución de contrato. Eu podo seguir pedindo. Pide. Rolda rápida. Agradezo Pablo, collemos o guante, claro, para desenvolver esa ferramenta que creo que vai a ser fundamental tanto para a Xunta neste caso como para as nosas entidades. Bueno, incidir, por non pedir xa máis, incidir no tema de planificación conxunta, consultas previas, porque a veces eso é legal. O sea, un órgano de contratación pode facer unha consulta aberta previa a licitar. Entón, aí é cando podemos conxuntamente ver que entidades son susceptibles de acudir a esas consultas previas que podedes facer coas asociacións coas asociacións ou directamente coas empresas deste catálogo. Efectivamente. Porque a veces hai obxectos contractuales que non nos plantexamos e que de repente un órgano de administración lo propón. Claro, igual a empresa de inserción non ten esa experiencia, pero nós estamos detrás unha entidade promotora que a lo mellor sí ten experiencia. Entón, é moi fácil desenvolver un obxecto diferente. Cuidado de maiores, hai cousas que nos van no ADN das entidades promotoras. Claro. E logo por pedir, e digamos que, bueno, é o noso papel, non? O reivindicativo de malo, sos aquí por dicilo así, non? Pero sí que é algo que sempre dicimos en todas as jornadas, en todos os foros nos que participamos, porque, e que conste que estamos aquí, digamos, co representante político, co que creo que podemos dicir abertamente, co que temos un entendemento moi superior ao 100%, vale? Quero dicir, é unha consellería na que temos moita sintonía, non? Pero sí que votamos moito de menos en todas as administracións, non só na autonómica, son nas locais, esa falta de voluntad política, non? Esa é, que en outros foros xa quedou tamén evidente de que sí, podemos, digamos, na parte administrativa intentar facer todo o posible, pero tamén ten que haber esa voluntad política, non? Independientemente do color político que seamos, pois que haxa esa voluntad de querer fomentar isto, non? Iso tamén é importante porque eu teño que dicilo, eu sí que viví na miña piel de que estou falando xa de a mellor hai casi 8 anos, 9, pero sí que xa en algunha xornada que Cegasal ten feito, despois facer esa labor comercial e toparte con esa reticencia, non? De, bueno, sí, pero que se non teño tampouco instruccións, creo que pouco vou poder facer por aquí. Entonces aí tamén nos falta. Sí, non entenderei nunca que non se vexa como unha política gañadora esta, a verdade, porque é política gañadora 100%, sen coste, ademais, é simplemente apoiarvos entre todos gañar, o sea, políticamente vendible, vamos, hasta o infinito. Non sei por que
todavía pode haber reticencias. Pero sí é certo que escoitas cousas como es que isto é como duplicar as axudas, porque xa lles ayudamos por outro lado. Non, mire, perdone, eu estou contratando un servizo ou unha prestación, un suministro, que se non é con eles vai ser con outra persoa, non se aforra usted de nada, O sea, quero dicir que tamén hai que mirar un pouquiño as cousas con foco. Entón, será mellor darlle a empresas que sabes que teñen este potencial de valor enorme na sociedade, que ao mellor a outras que, bueno, pues que sabes que pues, solamente van a por el ordenamento económico. Simplemente facer eso, non aforras nada, non estás duplicando nada, estás dicindo que esta prestación que eu iba a pedir sí ou sí no mercado, pues simplemente a reservo a este tipo, o resto xa non. Non sei se tedes algunha aportación, Yolanda, ou Eu sí que quería Amparo, pedirlles sí. algo a eles tamén, claro. Pide. Que me pediron tanto, Claro, pois voume tes permitir razón. un pouco. Tes razón, sí. Bueno, eu únicamente pedir que bueno, fan unha labor fundamental e que sigan facendo este tipo de xornadas, porque eu creo que non pode ser que non estemos implementando contratos reservados por descoñecemento, non? Por descoñecemento dun debe, dunha lei que todos temos que facer. Por lo tanto, eu invito vos a seguir formando, especialmente a seguir facendo esa labor comercial que estades facendo, que é dura, pero que é importante que se faga desde o voso sector. Se vades vos abrir portas, pois seguro que vai ser mellor que vayamos nós de arriba para baixo, que creo que non é a maior maneira, e, por suposto, que nos sigades quitando da nosa zona de confort, seguir tendendo vos a man para esos futuros ou posibles encontros con outras entidades que teñan moito que aportar. Nós estamos a vosso lado pois, para acompañarvos, para formar a quen teña que formar. Estamos iniciando tamén a través da EGAP, vamos a facer cursos formativos porque creemos que é moi importante divulgar e formar, non, os órganos de contratación. Por lo tanto, seguir facendo así, sobre todo tamén seguir sendo 100% escrupulosos no cumplimento e na vosa labor, que xa me consta que estades sendo e que sodes un gran exemplo para a sociedade. Bueno, pois sacando que es algunha pregunta rapidiña do público, podemos pechar esta mesa, non sei que vos parece. Nada que alegar, moi ben. Pois, perdón. Sí. Buenos días, enhorabuena por la jornada a las entidades. Bueno, soy tesorero de Cegasal y gerente de un centro especial de empleo social SL, que estamos en Coruña, en el área metropolitana de Coruña, y C, y pertenece a APE, en este caso a la Asociación por Enfermos Mentales de Coruña. Simplemente por matizar, quizás como herramientas que estáis comentando a la hora de, creo que para los técnicos o a los funcionarios, ¿no?, de las administraciones a la hora de licitar, que es muy importante disponer de la información, como comentabais, de los centros o las entidades de inserción laboral, en qué trabajamos, quizás de dotar ese catálogo de información de volúmenes de negocio, códigos de actividad en los que trabajamos, clasificaciones del contratista, que muchas tenemos, Sí. para que ya, sin tener que incluso recurrir a contactar con las entidades, que puedan ver realmente no un poco toda la información, pues como hay en otros registros, ROLECE, etc. Y luego, en cuanto hablabais, creo que era Amparo que mencionaba el tema de la problemática de la subrogación, entra con el tema de los lotes. Muchas veces en los contratos, esto nos ha pasado, por ejemplo, hace poco con algún contrato también en entidades locales, a la hora de crear lotes, ¿no? Sí que es verdad que es muy sencillo para un técnico, dice, bueno, pues hago un lote, hago dos, licito, ¿no?, en lugar de hacer 5 o 6. Yo entiendo que es más sencillo hacer contratos grandes, quizás, pero muchas veces hay que pensar en contratos de limpieza, jardinería, mantenimientos, que siempre se crece, ¿no?, y hay que hacer ampliaciones de personal, pues dices, bueno, que tengo que subrogar, reorganizar el personal que hay que subrogar en lotes ordinarios, y si tengo que crecer en plantilla, pues hago un contrato reservado sin personal, en el que se dote de personal nuevo, ¿no?, para no tener que decir, no, tengo 3 lotes actualmente y van a tener que crecer un 10% de plantilla cada uno de ellos. No, pues haz uno nuevo, reservado, que ese sí que tenga que dotarse de personal nuevo, y el que tengo que subrogar lo tengo en los lotes ordinarios, ¿no?, y crezco con uno nuevo reservado. Es una forma de simplificar quizás ese tema de la subrogación, ¿no? Pero bueno, era un poco por ahondar en ese tema. Sí, claro, el lote es la única resquicio a lo mejor que nos queda para esos casos. Bueno, por matizar esto. Nada, gracias. Bueno, pues si no hay más preguntas, cerramos. Sí, ahora me dicen que sí, que ya no hay más preguntas. Así que nada, muchísimas gracias y seguimos con la jornada.